¡O mellor presidente de España! Gracias. Muchas gracias a todos. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Vamos a agradecer a toda Galicia este excelente resultado, este emotivo resultado. Todos estos días tratei de falar do que nos une a gran maioría dos galegos. O que nos une a gran maioría dos galegos, sin dúbida, é Galicia, Galicia e Galicia. E por eso esta noite vamos a decir grazas, grazas e grazas a toda Galicia por tanta xenerosidade. Grazas a todos os galegos que colaborastes durante toda esta campaña. Grazas a todos os galegos polo seu comportamento exemplar no día das eleccións, na xornada de hoxe, na xornada electoral. En circunstancias absolutamente anómalas e atípicas, os galegos foron quen de decidir o futuro de Galicia, porque os galegos, cando se trata de Galicia, sempre están aí. Gracias a todos los miembros de mi partido, tanto de Galicia como de fuera de Galicia. Muchísimas gracias a todos los militantes del Partido Popular de Galicia y del Partido Popular de toda España por vuestra ayuda. Os lo agradezco mucho de corazón. Desde Galicia y fuera de Galicia, gracias, muchas gracias al equipo de campaña, que es exactamente el mismo que tenía la primera vez en marzo del año 2009 y en consecuencia no ha fallado nunca. Muchas gracias. Gracias a Miguel Tellado, secretario general del partido, a la presidenta del Partido Popular de Lugo, que ha sacado un excelente resultado. Un excelente resultado. Gracias también al presidente del Partido Popular de Coruña, que ha sacado un excelentísimo resultado, igual que Lugo. Matrícula de honor. Matrícula de honor. Gracias también al presidente del Partido Popular de Ourense, porque habiendo subido en porcentaje lo que es la ley DON, ha bajado un escaño, pero lo importante no son la asignación de escaños, sino el porcentaje de voto, y Ourense ha vuelto a superarlo. Y muchas gracias también al vicepresidente de la Xunta y presidente del Partido Popular de Pontevedra, que está ahí trabajando por el escaño número 11, y creo, estoy convencido, eso espero, eso esperamos, que vamos a conseguir también el número 11 por la provincia de Pontevedra. Gracias. Gracias a todos los que nos han ayudado. Presidente autonómico de Andalucía, la primera comunidad de España, al presidente autonómico de Castilla y León y a otros presidentes del partido que me han ayudado todos los días. Y por supuesto también muchas gracias al presidente Mariano Rajoy, que ha estado con nosotros durante tanto tiempo, a cambio de nada, trabajando. Y quiero también brindarle este triunfo desde Galicia a todo el Partido Popular de España, y cuando hablo del Partido Popular de España hablo del presidente Casado. Muchas gracias
presidente, por confiar en nosotros, por confiar en esta campaña, por confiar en nuestra forma de trabajar y por confiar en este candidato. Muchas gracias. Queridos amigos, moitísimas gracias ao portavoz do Grupo Parlamentario, que tampouco mudou dende o ano 2009, debe ser que funciona o Grupo Parlamentario de forma axeitada, a Pedro Puy, que ademais é o que elabora o programa electoral e tampouco muda dende o ano 2009, quere decir que é o que máis sabe de programas electorales, sin duda. E moitísimas gracias ás conselleiras e aos conselleiros que hoxe me poden acompañar. Hai outros que están noutras sedes, están traballando noutros lugares. Moitísimas gracias por tantos anos traballando, por tantos meses difíciles de vacas fracas, a maioría deles, por tantas noites en vela, sobre todo nos últimos meses, e sobre todo a todo o goberno, porque é capaz de seguir mirándolle os ollos a todas as galegas e a todos os galegos despois de estar no goberno de Galicia, no goberno da Xunta de Galicia. E, por suposto, queridos amigos, moitísimas grazas de corazón a todos os galegos. Mirade, se estamos aquí é porque decidimos dedicar todo o noso activo, toda a nosa enerxía e toda a nosa capacidade de aprendizaxe a Galicia. Galicia notouno, percibiuno. Galicia sabía perfectamente que a decisión personal, colectiva, de seguir traballando por Galicia merecía un respaldo. Probablemente non un respaldo tan grande, pero certo verdade é que non me confundín cando apostei por Galicia e esta noite teño claro que esa aposta mereceu a pena para sempre. Non oculto que este apoio tan excepcional, me ilusiona e me emociona probablemente, cecais, máis que o primeiro día, máis que en aquel marzo do ano 9. Primeiro porque en marzo do ano 9 non sabía o que era ser presidente da Xunta. Segundo porque en aquel marzo do ano 9 gañábamos por primeira vez, pero despois de 11 anos largos na Xunta de Galicia, a maior parte deles xestionando con menos diñeiro que os anos anteriores, con vacas fracas, con crise, con dificultade, coa dúbida se había que intervir España ou non, cos momentos de inestabilidade que pasou España durante varios anos, e por si fora pouco, coa xestión dunha pandemia, quero decir que esa emoción non é posible de describir. Pero tamén vos quero decir que me sinto con máis forzas, con máis ilusión e con máis ganas, e sobre todo lle debo máis a Galicia ahora que yo debín nunca. E por eso me vou a dedicar a Galicia con máis ahínco, con máis determinación e con máis ganas que na primeira legislatura, que na segunda legislatura e que na terceira legislatura. Me debo a respostar por esta confianza mayoritaria dos galegos. Amigos, todos vivimos meses dificilísimos. E despois de dar as grazas, a primeira mensaxe, o primer recordo, o primer sentimento é, sin dúbida, para as 619 personas que se foron antes de tempo, para as súas familias que os perderon para sempre e nin siquiera se poderon despedir deles. Quero decir que vou a dedicar toda a legislatura para conquerir que ningunha outra persoa volva a pasar o que pasaron estas familias e o que pasou toda a Galicia. Todas esas personas estarán conmigo todos os días do meu mandato. Digo que hoxe agradezo abrumado este resultado, pero a verdadeira celebración
insisto que cando os galegos podamos volver a celebrar xuntos as nosas festas, as nosas romerías, a nosa forma de darnos a man ou darnos unha aperta. Espero e desexo que ese maldito virus nos próximos meses ou anos deixe de ser unha amenaza para sempre. E tamén espero que remontemos entre todos as consecuencias económicas, sociais e laborais que lamentablemente estamos vivindo e que, anticipo, viviremos todavía con máis intensidade e con máis sufrimento nos próximos meses. Pero tamén anticipo, do mesmo xeito que saímos da crise do ano 9 ata o ano 14, seremos capaces de sair da crise que lamentablemente agora estamos e que profundizaremos nos próximos meses. Queridos amigos, sé por qué nos habéis votado y sé para qué nos habéis votado. Y estoy aquí para cumplir con mi deber. Insisto, estoy aquí para cumplir con mi deber como si fuese el primer día de un mandato, allá por abril del año 2009. Dije que no quería una Galicia dividida en partidos y mucho menos entre bloques irreconciliables. Y voy a poner todo de mi parte para cumplirlo. Dije que prefería el entendimiento y al enfrentamiento. Y os puedo asegurar que también voy a poner todo para conseguirlo. Dije que prefería la moderación a las posiciones intransigentes de la izquierda o de la derecha y voy a poner todo de mi parte para cumplirlo. Dije que no quería una Galicia que se separase del resto de los españoles y los gallegos nos vamos a seguir sintiendo orgullosos de ser españoles. Y desde aquí también colaborar en la gobernabilidad de España, que es nuestra nación. Dije que Galicia sería capaz de superar esta situación y os aseguro que no voy a parar hasta que entre todos podamos lograrlo. Este resultado se debe a una gran mayoría de gallegos, y gallegas que han confiado en nosotros con independencia de su edad, de su extracto social, de sus quehaceres, de sus trabajos, de sus sensibilidades o de sus vocaciones. Nunca he prometido cosas imposibles, pero hoy quiero volver a comprometerme a hacer todo lo posible por intentar solucionar la mayor parte de los problemas en los que la política puede ser útil. Pero desde luego sí me voy a comprometer en no crearle ningún problema a Galicia. Y desde Galicia a intentar mejorar la convivencia de España. Yo no puedo prometer que no me vaya a equivocar. No voy a acertar siempre y cometeré errores, pero no le voy a fallar a los gallegos. No le voy a fallar a los gallegos porque si algo me parecía imposible era conseguir una cuarta mayoría absoluta y si todavía me parecía más imposible era conseguirla durante una pandemia. La mascarilla nos impedía ver a la gente. La mascarilla nos impidió hacer una movilización electoral como viene haciendo el Partido Popular de Galicia desde hace tanto tiempo, desde el principio de los tiempos. Con el presidente Albor y con el presidente Fraga, que seguro están orgullosos del Partido Popular de Galicia, que han creado, que han construido y que nos han legado. Mirade, a moitísimos galegos nos votaron no día de hoxe. A outros lles gustaría votar e non poderon ir ao colexio electoral, como consecuencia da súa idade. Pero o que sí estou convencido é que haberá algúns galegos que non estén contentos con esta victoria electoral. E quero dicirlle a todos os galegos que non estén contentos con esta victoria electoral que poden estar tranquilos, porque gobernarei para todos. E as miñas prioridades serán as súas prioridades. O meu compromiso será o mesmo compromiso que teñen eles cando non nos votaron. O deles e o noso é Galicia. E o meu deber será cumprir con Galicia.
E por eso que teñan tranquilidade e seguridade que eu non vou a poñer por diante de Galicia a nada, nin a nadie. Defenderei os intereses xerais. Os defenderei ata o final do meu mandato. E lles podo asegurar que con independencia de que hoxe podan pensar que sería mellor outro resultado electoral, que estén tranquilos, porque o que vou intentar ser presidente deles tamén, dende o primeiro instante, dende agora mesmo, ata o último instante. Gracias a todos e confíen en nós. Finalizo cun pequeno recordo a miña familia, porque entenderemos que despois de 11 anos largos de dedicarse a isto, e propoñerlle dedicarte 4 anos máis, algo merece. A miña familia sabe que sin Galicia eu non sería nada en política. E, por tanto, o meu caudal e o meu activo político estaba en Galicia. Entendín que nestos momentos non debería de escoller o máis fácil. E por iso lle agradezo que aceptaran esta decisión. Quixera, en primeiro lugar, agradecerlle a miña nai o seu compromiso e o seu esforzo. E, además, sempre está aquí e nunca se dá por vencida. Permítame que tamén faga un recordo hacia o meu pai, que nunha noite como esta fai 11 anos digo que vou a contar unha anécdota ahora que non hai nadie. Nunha noite como esta fai 11 anos tamén o chamei e dixen que gañáramos as eleccións. E el me contestou: alégrome moito porque tamén ganou o Deportivo da Coruña. Hoxe o meu pai non me podría contestar así. O Depor perdeu. Tampouco me podría contestar así, porque o Celta non tuvo unha boa tarde. Pero estou convencido que lle gustaría que, a pesar de que o Depor non gañou e que o Celta tampouco gañou, estou convencido que el estaría contento porque gañei as eleccións autonómicas deste ano 2020. Queridos amigos, gracias tamén a Eva, que nunca aparece e sempre está, e grazas ao meu fillo, que me veía colgado nunos cartéis, polo que me dicen montaba bastantes líos nas beirarrúas, e agora a partir de mañá non me vai a ver colgado nos cartéis e poderei estar un pouco máis con el pola mañá e pola noite. Grazas tamén, e con isto concluyo, enhoraboa a candidata portavoz do Bloque Nacionalista Galego, Ana Pontón, que fixo unhas eleccións francamente boas, cunha campaña moi ben diseñada, moi ben lograda e cun resultado histórico para o Bloque Nacionalista Galego. Grazas tamén a Gonzalo Caballero, porque polo discurso que fixon e pola conversa que mantiven con el, e agradezo a súa xenerosidade e tamén os ánimos que me deron tanto Ana Pontón como Gonzalo Caballero para intentar mellorar a aposta por Galicia entre todos. E moitísimas gracias tamén al presidente del Gobierno, al presidente Pedro Sánchez, por su mensaje de felicitación, que agradezco, y le puedo asegurar que una vez que tome posesión seguiré siendo un presidente autonómico constitucional y leal, y seguiré teniendo el honor de representar al Estado en la Comunidad Autónoma de Galicia. Bueno, tamén quixera mandar un mensaxe último para todas as persoas, as 254 persoas que non pudieron votar como consecuencia
do coronavirus, dunha forma moi especial os concellos da Mariña, que sei que nos últimos días non o pasaron ben, pero estou convencido que se as cousas van como foron nos 2 últimos, pronto poderemos ter boas noticias para a inmensa maioría dos concellos da Mariña. Terra que me parece especialmente importante para o desenvolvemento económico e social de toda a provincia de Lugo, terra a que quero tanto e que me vou a seguir comprometendo con ela a defendela ante calquer instancia. Señoras e señores, queridos amigos, mañá é un día menos para volver á normalidade. Manteñamos as precaucións e como lamentablemente tuvemos que decir en todas as roldas de prensa dos últimos meses, cuidémonos, porque cando vostedes se coidan, estamos coidando a Galicia. Intentarei remitir ao Parlamento de Galicia, unha vez constituído, o plan de dinamización da economía de Galicia para aportacións, discusións e debate, e tamén a mesa de diálogo social, porque, ademais de controlar a pandemia, agora temos que volcarnos en manter empregos, en que as familias podan ter un horizonte, en que aqueles que máis o necesitan, que saiban que vamos a estar con eles durante todos estos meses, trimestres e semestres de profunda crise. He dito isto, gracias a todos pola súa confianza, e permítanme acabar como empecé esta campaña. Galicia, Galicia, Galicia e por cuarta vez, Galicia. Gracias, Galicia. Moitísimas gracias a todos. Grazas pola generosidade. Galicia, Galicia, Galicia e Galicia. Moitas gracias.